Eu non son, nin aspirarei a ser nin Albor, nin Laxe, nin Fraga, nin Touriño. Tampouco son, nin podo, nin vou intentar en ningún caso, ser Alberto Núñez Feijóo. Eu son Alfonso Rueda e traballarei para ampliar e mellorar o legado destes anos de goberno. Alfonso Rueda pronunciou hoxe o seu primeiro discurso de investidura no Parlamento galego co compromiso de dar continuidade ás políticas do PP dos últimos 13 anos. Na súa intervención, o candidato marcou como unha prioridade o emprego, a formación e a vivenda para a mocidade. Ademais, anunciou unha baixada do IRPF o ano que ven para as rendas máis baixas. No ano 2023 reduciremos o primeiro tramo do IRPF do 9,4% ao 9% e nos situaremos como a segunda decía, como a segunda comunidade autónoma de España coas rendas con menos impostos, para as rendas máis baixas. O sucesor de Feijóo avaliou a xestión dos populares durante a pandemia e tamén o estado da sanidade, destacando que hai 6.000 sanitarios máis que no 2008. Dixo que quere culminar a reforma da atención primaria e avanzou que Galicia vai incorporar de balde 3 novas vacinas ao calendario infantil, a da meningite B, a do virus do papiloma humano para nenos e a antigripal tetravalente. Con estas 3 novas vacinas, Galicia se vai converter na comunidade autónoma cun calendario vacinal infantil máis completo e, por suposto, solicitaremos ao Ministerio de Sanidade que estenda este beneficio ao resto de España. O candidato popular pediu o apoio da Cámara Galega facendo gala de experiencia e responsabilidade. Amosou a súa intención de ampliar o legado dos 5 anteriores presidentes. Que poidamos entrelazar frases que pronunciaron os 5 presidentes autonómicos que ata agora teñen desenvolvido esa enorme responsabilidade e que o conxunto soe armónico e coherente, eu creo que é a mostra máis palmaria de que a historia democrática de Galicia non coñeceu nin vai coñecer bruscas rupturas, senón unha san continuidade, cada un con matices propios. Logo de 13 anos como número 2 de Feijóo, Pontevedrés de chegar a este momento coa intención de marcar un estilo propio a prol dunha Galicia de triple identidade, galega, española e europea, en a que se antepoña sempre, dixo, os intereses xerais dos galegos.